Aínda que se trate de outro tipo de contacto, hai xente que asegura ser capaz de curar por intermediación divina, mediante rezos, plantas sagradas ou imposición de mans. Falamos de estirpes de curandeiros que foron bendecidos cun don especial e que, ao parecer, transmítese de xeración en xeración. E ás veces gozan de máis popularidade que os propios médicos. E aínda que pareza un fenómeno doutro tempo, aínda hoxe, en determinados núcleos rurais, acódese ao poder do curandeiro. En Galicia existiu, desde o tempo antigo, unha estirpe de menciñeiros que realizaban os seus ritos de curación nas zonas rurais de Pontevedra. Abertamente mesturaban o paganismo coa relixión e invocaban a dous personaxes que, tal como asegura a tradición, foron bruxos antes que santos. Pero quen eran e como actuaban os pastequeiros? Cando de pequena vas vivindo tes vivencias que vas recollendo porque vas fixándote en cousas que todos avós che van dicindo, todos os parientes. Miña avoa contoume aquí o do santo, como parecera. Despois unha prima carnal de miña nai, que eu cuidei dela, tamén me iba contando. Interésame moito estes temas, vou preguntando, e a xente vai informando, máis ben porque a xente vai contando do que vai pasando. Cando íamos para as fincas, que íbamos todos os veciños, e íbamos na labranza, e un contaba, outro contaba, e entonces nos nenos sempre poñíamos o oído, e entonces vas collendo cousas, e vas te facendo maior, e vas, como che gusta, pois aprendes esas cousas. A mí me gusta moito, é verdade. Os pastequeiros eran os individuos que facían os seus ritos diante da iglesia de San Cibrán de Tomeza e de Santa Comba de Bértola, ceñidos a esos lugares tamén. O que buscaban, pastecum, a paz sexa contigo. O que buscaban era curar unha doenza coñecida como meigallo, que en realidade na cultura médica responde a unha serie de enfermedades de tipo nervioso, neurastenia e unha serie de cousas que fan que o enfermo non teña paz, non teña tranquilidade, e co pastecum, a paz sexa contigo, buscaban devolverlle precisamente o sosego e a tranquilidade. Temos aquí o licornio. Eu cortei, máis ben, non porque fora malo porque tuvera que cortalo, sino que por comodidade, por si tiña que leválo a algún sitio, e tamén para que me quedara sempre un. Porque a miña avoa tuvo este licorno, vou explicar para que é, claro, e para a pezoña tamén dos bechos. Pásase por encima do que, cando sale un zarpullido de que un sapo, unha sabandixa ou o que sea, vaise pasando. Eu teño un salmo que unha prima de miña nai me pasou, non o sei moito de memoria porque no final a maior polo medio pérdome, entonces digo, leo, según se vai pasando, vaise pasando e dice: buenos días, señor licornio, facendo cruces, este licornio vou a pasar, aires de bichos vou a cortar, sea de culebra, sea de culebrón, sea de sapo, sea de sapón, sea de sabandixa, sea de sabandixón, sea de bichos que do mundo son, con la gracia de Dios e Espíritu Santo, con la gracia de Dios e Virgen María, con un Padre Nuestro en Ave María. Rezaríase, como é lóxico, e isto métese na agua. Unha vez que se mete isto na auga, si burbuxa, si bota burbuxas, é porque é da pezoña dun bicho, do aire dun bicho, como nos chamamos. Si non, non é, si non, si que bota, porque teño máis que comprobado. Eu teño dous por ese motivo, porque a miña avoa tiña era a mitad deste, e de tanto deixalo, porque deixouno moito polas parroquias, xa se foi sumindo. De tanto metelos na auga, foi sumindo, xa tiña o burato polo medio, xa solamente tiña o que é a corteza de fora do mesmo corno. E xa chegou un momento que xa ablandou todo, que xa quedaron sin el. Eu non quería que me pasara eso, entonces collín e corteino e fixen dous. Inda que canto máis verruga ten, máis forza ten, según me explicaron. Pero bueno, tamén é bo, tanto un como o outro. O resultado anda aí tamén igual, un como o outro. Ben, comprobado por min que ben. Para iso había un rito, unha antigüidade, que a realizaban os individuos determinados que creían que tiñan certos poderes. No ano 47 eran concretamente 6. E os que tiñan máis zonas eran o garamillas da ramalleira e o manso.
A cerimonia consistía, por exemplo, podía haber pequenas variantes, pero en esencial o Garamillas recibía ao enfermo, o doente, o home ou muller, mandaba xen ao allo, arrodillarse, revestido de unha estola da Cruz de Caravaca, teñían diante tamén a veces medallas, ese tipo de cousas, símbolos relacionados coa sagrado. Facían, primeiro, recitaban unhas oracións, practicaban un exorcismo, e despois o doente tiña que traer 3 cuartillos de viño e 3 libras de pan. Ese viño e ese pan era repartido, o comían e o bebían o pastequeiro e os acompañantes do enfermo que viñan con ele. O enfermo tiña que estar en xaxún, en ayuno, non podía comer. Parte do viño do pan era guindado ao cementerio de Tomeza para recabar axuda ás ánimas, porque na cultura galega as ánimas son moi poderosas tamén. Rematada a cousa, se pensaban, se era unha persoa que necesitaba, que estaba moi mal, para reforzar o rito, mandabanlle que ao chegar a casa, en xaxún, en ayuna, barrese 3 días a súa casa ao revés, de diante cara atrás, e recollese a broza, porque barrese a broza, envolvese nun papel, se achegase á beira dun río e por riba da cabeza hacia atrás guindase esa broza ao río. E dicían unhas palabras como eso, así como esta broza foi guindada, o tu envexa, o tu aire, sexa tamén curada, sea cortada, non? Eso é o que facían. Se non facía efecto, pois había que repetir a ceremonia. Isto era o pasteco esencial. Dicíamos que os pastequeiros gozaron da confianza dos habitantes da Galicia rural, porque os enfermos preferían acudir a eles antes que ao médico. Un dos máis coñecidos foi o Manso. Tomeza, que era onde el vivía, que é esta parroquia onde estamos, tiña unha cantidad enorme de bruxos e bruxas que veñen de tempo atrás. Normalmente os bruxos teñen uns artiluxos, teñen unhas cruces que lle chamaban de Caravaca, tiñan unhas estolas de cura e tal, pero ele non tiña nada deso, ele colleu un ciprianillo. Un ciprianillo é un libro que fala de meiciña de bruxos e cousas desas, e con aquel libro era suficiente. Chegou a ter unha proyección enorme fora de Galicia, foi un dos prácticamente dos únicos bruxos, excepto un que chamaba o Jeremillas, que tamén sale en algún libro, que saliu en varios libros. Camilo José Cela, por exemplo, en un dos seus primeiros tomos das súas memorias, saca a relucir este inxenio, este home prodixio da bruxería. Houve un roubo a un dos alumnos de unha carteira. Non sei se tiña moitos cartos ou poucos cartos, pero claro, os alumnos da Escuela Naval eran unha cousa superior, eran unha cousa que ali non se podía, tiñan que ser impolutos de arriba abaixo, non podía desaparecer ni un pataco, ni unha peseta, ni nada, tiña que ser o máis honrado, tiña que ser un criesol de persona. E entón desapareceu a carteira e non foron capaces de indagar as autoridades militares, nin a policía, que foi chamada á Escuela Naval, para interrogar, e foi completamente imposible saber quen roubara a carteira. Entonces, el que se enterou destas cousas, foi á Escuela Naval directamente, non sei se o director, que non se atrevía, seguramente o que estaba de guardia na porta, o mariñeiro que estaba de guardia, pero díxolle que el podía descubrir quen roubara a carteira. Entonces, aquilo foi apoteósico, claro, como era posible. E o citaron, formaron aos mariñeiros, a todo o equipo de mariñeiros, que normalmente eran 40 ou 50 ou 60, a promoción de cada chisme, e fixo un túnel con unhas lonas, e puxo, que estaba oscuro, entraban por aquí e salían por ali, estaba oscuro, e dentro había unha galiña. Levou unha galiña e puxo aí, a caixa nun sitio. Entón díxolle a todos os mariñeiros que pasasen polo túnel e que tocasen coas mans a galiña. Cando a galiña se esparexase ou dixese algo ou fixese cacaracá, que ese iba a ser o culpable. Entón, todo o mundo pasou polo túnel e todo o mundo puxo as mans sin problema. Pero o que había roubado a carteira
non puxo as mans, porque dixo, se poño as mans e cacarexa, estou perdido. Entonces saliron, formaron de novo, en fila, e o jefe do pelotón mandou firmes, mandou nos poñer de cara e enseñar as mans a todo o mundo. E tiñan todos as mans manchadas de pintura negra, menos un. E aí descubriu o home que quen era o ladrón. E iso só se lle pode ocurrir a un tío con unha inteligencia natural fora de serie, porque eso non se lle ocurre a ninguén. Era algo superior, era algo realmente fora de serie, era unha cousa increíble. A tradición popular vincula a San Cibrán co autor do Ciprianillo, o libro de bruxería máis famoso do mundo. En Tomeza, berce dos pastequeiros, os fiéis pídenlle que lles protexa dos meigallos con este curioso rito. En San Cibrán de Tomeza faise o ritual o Luz de Pascua de dar 9 voltas alrededor da capela de San Cibrán, de Santo Meigo. O rito se fai da seguinte maneira. Primeiro hai que facer a parte ortodoxa, religiosa, é dicir, oír misa, ofrecer esmolas, ese tipo de cousas. E despois se fai a parte que podíamos considerar pagá, que consistía en o seguinte: as voltas se facían saindo da capela por lado esquerdo, é dicir, en sentido contrario ás agullas do reloxo, porque non se busca avanzar no tempo. Se estás enfermo, se avanza no tempo, non vas mal. Se busca volver atrás, ao principio, retroceder no tempo, ao tempo liminar, donde ti nacías con toda a pureza, con todos os teus poderes, e volver atrás no tempo. Se dan 9, porque o 9 é o número máis sagrado, o número cabalístico. A cada volta hai que rezar unha Ave María, un Pai Noso, e botar e darlle unha pedra á capela. E despois de facer ese rito de dar 9 voltas, para completar máis a ceremonia, a xente buscaba unha rama de trobisco macho, que levaba para casa para previr que volvera a coller o mal de ollo. O trobisco era unha planta coñecida xa dende a Idade Media, estaba nas boticas de San Martín Pinario, é unha planta purgante. Entón, dese carácter purgante, simbólicamente se deriva que tamén purga, evita o mal de ollo. Levaban a rama de trobisco para a casa, a colgaban en un sitio, e así que o trobisco iba secando, tamén o mal de ollo tamén iba desaparecendo. Este é o rito que se facía en San Cibrán. Na actualidade séguese crendo na maxia destes lugares e no poder destas xentes, porque argumentos para crer, como veremos, hainos dabondo. A maxia, as enerxías que aparentemente se moven ao redor dela que só poden ser manexadas por bruxos, por curandeiros, por homes de poder, non son exclusivas de Galicia. Noutras partes do planeta séguese acudindo ao coñecemento destes personaxes para recuperar a saúde, para lograr o amor ansiado, para facer o ben, pero tamén para facer o mal. Estes homes e mulleres existen desde o tempo dos devanceiros, antes de que a medicina marcase a regra. Regras que entón estaban escritas no libro prohibido máis máxico de todos, o de San Cipriano. Refire a tradición que San Cibrao foi bruxo antes que santo. Este era un santo, sigue sendo un santo moi venerado, porque di a tradición que ten a capacidade, ten a facultade de quitar o mal de ollo ou de quitar os conxuros escuros que se fan contra unha persona. Neste libro mítico do San Cibrao, do Ciprianillo, encontramos unha serie de fórmulas para realizar determinados traballos máxicos. Tamén se di que no Ciprianillo encóntrase dende a asinatura do propio diario hasta asinaturas de outros príncipes das Tebras, as fórmulas adecuadas para facer todo tipo de talismáns, unha serie de conxuros para encontrar, para topar tesoros agochados en diferentes partes de Galicia, e, sobre todo, algo moi importante, se aún lle cae nas súas mans o libro do Ciprianillo, ten que saber ler e desler, porque conta a tradición que se empezas a ler o libro do Ciprianillo é posible que despegues os pés do chan, que ascendas aos ceos e, polo tanto, tes que desler todo o que liches hasta entón. Desa forma, di a tradición, ou contan algúns, que de novo poderás
tocar o chan. En realidade, a primeira edición do libro do Ciprianillo aproximadamente do ano 1750, mediados do século XVIII. No ano 1802 un sacerdote ferrolán tuvo un problema porque as autoridades encontraron que manexaba un libro do Ciprianillo e que utilizaba precisamente para atopar tesoros agochados. Algúns anos despois, algunhas décadas despois, do ano 1885, un arquiveiro, entón da Diputación da Coruña, Bernardo Barreiro, escribiu ou publicou unha edición do libro do San Cibrao, onde, entre outras cousas, dábase a fórmula concreta, a fórmula adecuada para facer pactos co diaño que a persoa tiña que asinar coa súa propia sangue. É outra das bruxas que invocaban os pastequeiros, porque foi feiticeira antes de santa. Di a tradición que chegou a Galicia, concretamente a esta praia, e que a súa barca, unha bella tumba medieval, aínda se atopa xunto a Armida. Di a tradición que Santa Comba era bruxa antes de ser santa. Contan que incluso participaba nos aquelarres co propio demo na praia de Areas Gordas e facía diversos males e feitizos. Ata que un día atopouse nunha corredoira co propio Xesús. El dixolle algo así como que non entraría no reino dos ceos se seguía con esa actitude. Din que a partir dese momento ela transformouse ao cristianismo, convertiuse ao cristianismo, adoptou as virtudes cristianas e fíxose santa. Non é casualidade que esta mistura entre santa e antes era bruxa, en moitas igrexas dedicadas a esta santa realízanse ritos con diversos aspectos máxicos. Por exemplo, na Santa Comba de Lourenzá, en Noia, tocar o altar, as mulleres que tocaban o altar corrían o risco de perder a fertilidade. Por exemplo, na Santa Comba de Bande hai un sartego de San Trocado no que se realizan unas pócemas, unos ritos para diversos males. Obviamente na Santa Comba de Bértola era un dos terreos onde actuaban os pastequeiros e tamén tiña este carácter máxico. Santa Comba de Rebordelo, por exemplo, tamén onde se realiza tamén un rito de facer unhas voltas a un cruceiro que está nas proximidades. Estamos diante do cruceiro de Santa Comba de Rebordelo, en Ponte Caldelas. Aquí se practicaba un rito que era semellante no esencial ao que se facía en San Cibrán de Tomeza. En realidade, estes ritos forman parte de unha serie de cerimonias de renovación. As ceremonias de renovación teñen unhas características especiais. Teñen que ser feitas despois do domingo de resurrección de Cristo, porque a resurrección de Cristo inunda todo o espacio, todo o tempo de sacralidade positiva. Iso é a parte, digamos, ortodoxa. E despois, a parte heterodoxa, é que Pascua, a resurrección de Xesús, coincide coa primavera. E a primavera é un tempo que está a mergullar a vida, que todo brota, a vida, as forzas que te inducen a medrar, a crecer. O sea, que é un tempo propicio para curarse. Se di que neste tempo de renovación destas romarías ou festas de Pascua, que son 7 as máis importantes. Temos aí a Romaría das Cabezas en Armenteira, se fan o lunes de Pascua, a Romería da Peneda do Viso, en Redondela, a de San Cibrán, e aquí tamén está a de Santa Comba de Rebordelo. O rito vai consistir, polo tanto, en, pola parte esquerda, ir dando unha volta, ao tempo que vas rezando unha oración, un Ave María e un Pai Noso. E, ao rematar a volta, vas deixar en testemunha de que queres deixar o mal, vas deixar unha pedra ao lado do cruceiro. O cruceiro é moi bello, faltalle o varal, e ten por unha cara a Virxe, por outro lado Xesucristo. No basamento hai unha calibera e a figura dun santo. Este basamento igual é o que hai, outro cruceiro que hai tamén en San Fice de Forzáns, tamén en Ponte Caldelas, debía ser seguramente do mesmo canteiro. Xa digo, hai que coller e buscar a sacralidade ortodoxa cristiá,
rezando, indo a misa, esas cousas, e despois aproveitar a forza da terra, o poder telúrica, o poder de abaixo, que en realidade antropolóxicamente é un poder demoníaco. De aquí o dito galego: Deus é bo, mais o demo non é malo. Se busca a construción das forzas ortodoxas e heterodosas para conquerir a salvación. Existen pastequeiros ou herdeiros desta tradición hoxe en día? Hai persoas coa capacidade de aliviar certas doenzas? Se é así, como fan? Antigamente había o que era o pasteco, chamaban o pasteco de San Cibrán. Collíanse 9 cachos de allo, ou anacos, como quera chamarlle, e iban tirándose, en vez de no sitio das pedras, tiraban o anaco do allo, e máis un carrasco tamén na man, e na última volta tiraban o carrasco. Unha das palabras que ten o pasteco, unha das frases, ven dicindo: no monte de San Cibrán hai un carrasco plantado, onde se ven a quitar este mal excomulgado, sea de morto, sea de vivo, sea dun mal imputado. E o ramo de San Cibrán facémoslo sempre os días antes da San Cibrán, para que nos dé a tempo, claro, porque facemos moitos. Está composto de ruda, romeo, malvarrosa, oliva e loureiro, que son unhas plantas significativas, porque a ruda é protección, a oliva é oliva sagrada que can de Cristo, lógicamente. O romeo son plantas aromáticas, igual que a malvarrosa, e o loureiro que é o triunfo. Entonces, teñen un significado as plantas en sí. E nada, pois levámoslo para casa, bendicio aquí o cura, na hora da misa solemne, levámoslos bendecidos. Solémonos poñer, ou nós no meu caso, porque de pequena me enseñaron así, poñémoslos detrás no meu caso, no trás do portal, onde teño onde entro no garaxe, deixo ali sempre posto, e cando si nos fai falta porque temos a variada dun pecho ou o que sea, pois queimámolo, e ese fume nos pasamos a que a pel por encima para curar eses males dos pechos. Collen a moneda, e no ombrigo teñen que coller e decir unhas palabras que primeiro santiguarse e despois din en forma de V, polo que o ombrigo está aquí, facemos esta forma sin V, decimos: córtate aire, córtate codo, córtate sollo, córtate todo, aquí te corto, aquí te seco, aquí te prendo, aquí te estendo. Córtate o enginido, córtate o aire do camiño, con la gracia de Dios e la Virgen María, con un Padre Nuestro e unha Ave María. Rézase, e iso é o que lle facían os nenos para o que é o vientre, cando lle doían moito o vientre, que miraban que tiña o ombrigo como fundido, como se fora unha pociña. Ela explicaba que tiña como unha pociña no ombrigo para dentro, máis ben os recién nacidos, ou xa de niños dun aniño, 2 aniños, os nenos pequenos, que era o que máis sufrían destas cousas. Neste tempo vertixinoso, no que con só premer un botón podémonos conectar con calquera recuncho do mundo, perdemos a capacidade de creer na sabedoría dos nosos antepasados, coñecementos que durante moito tempo estiveron prohibidos, pero que seguen tan presentes e tan vivos como o primeiro día. Por algo será. Os ritos que facían os pastequeiros tenían unha componente psicolóxica moi importante. El actuaba coas emocións e coa psicoloxía do paciente. Entón, é posible que tiveran unha grande efectividade en casos nos que o mal tivera que ver coa súa psicoloxía, con un mal relacionado coas creencias, coa psicoloxía da propia xente. Eran efectivos pastequeiros ou non? O ser humano é un componente complexo. Somos un componente psicosomático, corpo e espírito. E, polo tanto, digamos que o factor psicolóxico é fundamental. O sea, neste rito era moi importante a suxestión, a capacidade que tiña o pastequeiro de infundir confianza, suxestión ao doente. Eso era fundamental. De feito, Lis Quiben, que foi o que estudiou isto, dicía que tanto Garamillas como Manso eran grandes psicólogos. É dicir, cando estaban a practicar o pasteco, non lle sacaban ollo, desguello, a atitude do doente. É dicir, iban midindo o efecto das súas ceremonias, das súas palabras, dos seus xestos sobre o doente, vendo a reacción deste. Entón, si realmente eles conseguían que entrase unha especie de trance, que o doente admitise todo eso, entrase ese proceso de suxestión, de creenza auténtica,
Decían os médicos, diz que ven a médico de cabeceira, que calculaba que un 30% da ceremonia daba resultados positivos. O doente iba convencido que iso fixera ben, tiña esa fe moi grande e melloraba. Aquela intranquilidade, aquel desasosego pasáballe e pasaba a ser unha persoa normal. Eu estou convencido que moitas das persoas que acudían aos pastequeiros finalmente acababan curándose dos seus males. Pero non tanto, quizáis, polos poderes dos pastequeiros, senón porque esas persoas tiñan unha fe enorme nos poderes curativos dos pastequeiros. É o que agora, na actualidade, chámase efecto placebo. De feito, cando os científicos proban un novo medicamento, teñen en conta ese efecto placebo. É dicir, que algúns dos doentes, digamos que van a adquirir certa melloría das súas doenzas, non tanto polo efecto do medicamento, senón pola fe que teñen no efecto beneficioso que ese medicamento vai causar neles. Inda así, está claro que tamén os pastequeiros sabían de plantas, de ervas, que tamén podían curar utilizando diversas plantas, diversas ervas con capacidades curativas. Houbo un tempo no que os pastequeiros, aprendendo do que a natureza lles ofrecía, convertéronse en bálsamo espirituales andador e eran considerados case como auténticos santos populares. Porque con esa mestura de mística e coñecemento da medicina natural, lograron que nunha época de illamiento xeográfico e cultural, eles fosen ese último cravo ao que aferrarse, esa esperanza que xamais se debe perder. Sexa como fose, son, como ocorre con tantos outros oficios do pasado, vítimas do noso tempo, porque o seu coñecemento dentro duns anos perderase para sempre. Non lembraremos que décadas, séculos atrás, houbo uns homes e mulleres moi especiais, que co poder da oración, das plantas sagradas, da súa propia fe, contribuíron a que o día a día de moitos dos seus veciños fose un pouco mellor. Só por ese motivo merece a pena que a súa memoria nunca desapareza.